O Salnés convirte a Lotería Nacional nunha promoción dos seus recursos. Grazas a un acordo entre a Mancomunidade e Lotarías do Estado, todos os xoves entre o 23 de maio e o 25 de xullo poránse en circulación 10 décimos que difundirán imaxes da ruta do Pai Sarmiento. Eu creo que estamos ante a acción promocional máis importante, máis potente que a comarca do Salnés non solamente fixo en estes últimos 4 anos, sino fixo na historia. A repercusión que vai a ter e que xa está tendo, pero que vai a ter sin duda a nivel promocional, a nivel España, vai a ser potentísima, non? De xeito semanal, os décimos recollerán algúns dos enclaves máis recoñecidos desta ruta xacobea, partindo dende Pontevedra ata chegar á Catedral de Santiago. Cada jueves, 6 millones de décimos difundirán por toda la geografía española este magnífico sendero que nos guía hasta Santiago de Compostela. Durante 10 semanas consecutivas nos guiará en este camino de la suerte que Lotería reparte en cada sorteo. A proposta inicial da Mancomunidade fora o lanzamento dun décimo sobre a ruta do Pai Sarmiento, pero finalmente o proxecto tivo unha gran acollida dende Lotarías do Estado, algo que os animou a lanzar esta completa serie. Si queremos facer unha promoción a nivel económico desde a comarca deste calibre, probablemente non nos chegarían uns cantos centos de miles de euros. E unha vez máis, pois, gracias á colaboración de Loterías do Estado, pois os concellos da comarca nos vai a salir prácticamente gratuita, non? Con esta acción, a Mancomunidade dá un importante salto no seu traballo para promocionar esta ruta cara a Compostela, un camiño que queren consolidar de cara ao vindeiro ano xacobeo 2021.